Canto tempo tardas en hacer unha novela? Depende. Hai novelas que saen rápidas e hai novelas que se atascan e tardan en sair. Hai Nenegro foi das que tardou en sair. Hai Nenegro foi unha novela levou tempo. Para que entendades o de levar tempo, teño que contarvos como se escribe, como escribo eu un libro. Porque claro, diredes vos, pero non pode levar tanto tempo, un libro de 200 páxinas non pode levar tanto tempo. Bueno, é que o proceso non é exactamente o de escribir 200 páxinas, senón que o proceso é este. Mirad, logo de que te preparas a novela, e te documentas, e buscas fichas, e lees, e averiguas, cando empezas a escribir, eu sempre empezo a escribir nun caderno como este que teño, un caderno de follas amarelas. É unha das manías miñas. A cada novela nova, caderno novo. Traigo aquí é unha novela xa bella, aí ten. Escribo nestas follas, a veces, esteo, e chamo eu o borrador cero. Vou ver este borrador cero. Non ten máis misterio, pois xa veces páxinas e páxinas e páxinas nas cales ti vas escribindo a novela que te escribes. Pero, atención, este é un borrador cero. Que quere dicir o borrador cero? Quere dicir que neste borrador eu só escribo o que me vai saindo todo seguido, sin pararme en ningún detalle. Se, por exemplo, teño que describir unha casa, aquí poño entre paréntesis, describir casa, e sigo por aí. É dicir, que aquí eu non me paro. O borrador cero eu sempre o fago igual que como sai a auga polo cano dunha fonte, seguido e sin parar. De maneira que o borrador cero, se ti lees despois a novela, non se parece en nada a novela, en nada, bueno, parece moi pouco. E cando acabas o borrador cero, e cando poño no atril diante do ordenador, me sento diante do ordenador e empezo a escribir. E claro, alguén podría pensar, claro, vas copiando o que está aquí. Non. Vou lendo o que está aquí e cando escribo no ordenador vou procurando xa darlle unha forma mellor. De maneira que quede xa mellor. Se aquí poñía de escribir casa, no ordenador xa trato de escribir a casa. No ordenador sí que me paro. Todo o que haxa que pararse. E cando acabo o primeiro borrador, sacas unha copia por impresora, e agora vengo con mellor algúns vos costará traballo entender, non sei. Sacas unha copia por impresora, colles esa copia por impresora e empeza o auténtico traballo. Hasta agora foi un traballo máis ou menos bonito de ir escribindo e agora empeza o traballo de sudar, que é o que fai que cada novela se debe bastantes veces. Colles ese primeiro borrador, colles rotuladores vermelhos ou de colores e empezas o traballo de corrección. Que é corrección? Non é corregir os besos dos últimos, senón corrección é tachar un parágrafo que tives que non está ben, que el parágrafo hai que escribirlo de outro xeito, que escribirlo ao lado de outro xeito, cambiar de sitio, engadir, poñer. Non exagero, non corregir ningún, pero non exagero se digo que logo despois colles esas follas despois da primeira reflexión e chorrean vermelho. E non exagero se digo que chorrean vermelho. É dicir, salvo os xenios, e eu non son un xenio, salvo os xenios, o xente normal non nos salen as cousas a primeiro. E logo despois, con eso que tes aí cargado de vermello de corrección, polo diante do ordenador e metes todas as correccións. Sacas a copia por impresora e repites a corrección. E normalmente, se estás traballando ben, normalmente na segunda corrección, o vermello que hai é moito, pero xe menos. Volves a poñer, meter as correccións na impresora, tal, sacas outra copia, e así 6 ou 7 veces como mínimo. Por lo menos eu. Non sei como fago dos escritores, pero eu fago un mínimo de 6 ou 7 borradores. Aproveitando a vantaxe que nos damos os ordenadores, claro. Se permite engadir, quitar, poñer, cambiar facilmente. E cando paras? Bueno, pues paras cando estás corrixindo por ordenador vermello na man, vas lendo, e prácticamente non cambias nada. Entón, ese momento en que dis, bueno, esta novela xa está aceptablemente ben.
logo cando se deixa repousar, non se hai que deixar repousar, repousan, das de a ler a alguén co que teñas confianza, logo depois pasado uns meses ou así, volves a collela, das outra revisión xa máis acabado, e cando a novela está lista para terminar. Entón, por eso, unha novela leva meses e meses, porque se escribira así, se escribira o borrador, e isto xa fora a novela, entón debería pouco, porque este borrador podes facelo un mes e medio, 2 meses, podes facer este borrador. Pero non, o traballo gordo é o que metes